O Partido Popular hoxe pediu un pleno extraordinario, unha comisión de investigación sobre eses contratos, sobre esa denuncia que facían a semana pasada. Dixo Alejandro Sánchez Brunete que non está nada aclarado e que entende que si todo é transparente e se non hai nada que ocultar, o goberno local non vai rexeitar esta comisión. Eu convido o señor Brunete, o Partido Popular, na súa estrategia sentada na infamia ao longo dos últimos días, que se consideran que hai algún tipo de irregularidade, porque eles teñen todos os datos e toda a información a través do portal de transparencia e de todas as peticións que fixeron, que o leven directamente á Fiscalía ou aos xulgados. O que pasa é que o Partido Popular sabe que non hai ningún tipo de irregularidade. Non só sabe que non hai ningún tipo de irregularidade, senón que sabe que moitas das denuncias públicas que fixeron asendanse en datos incorrectos ou falsos que afectaron non só ámbitos persoais do grupo de goberno, sino a tecido empresarial que ten traballado para outros gobernos municipais, incluso con maior intensidade que para o actual goberno municipal. E que datos falsos son eses? Bueno, para comenzar a decir que eu mesmo contratei a miña parella a sabendas de que non era certo, ou imputar contrataciones de ámbito familiar por 68.000 euros cando o único que conseguiron demostrar é que unha cooperativa contratou a unha irmán dunha concelleira por unha cuantía de 200 euros para un curso de ganchillo a un grupo de extoxicómanos, non? Entón, a verdade aquí non importa, eu teño dito por todo o Partido Popular, eles son conscientes da situación e claramente están a operar nun contexto preelectoral asentándose no vale todo. E nós aí non vamos a colaborar, evidentemente, non temos ningún tipo de intención de colaborar ca difamación ou ca campaña de toxicidade infama que por certo está a xerar moito malestar, non nos ámbitos cercanos do grupo de goberno, nin no grupo de goberno, que eso xa nos vai na pel, non? Senón incluso no tecido empresarial e social da cidade que ten traballado ao longo de anos ca administración independentemente da cor, incluso en outros mandatos por moita máis cuantía e que entenden que están a ser vítimas de unha campaña sentada no macarcismo que parece que calquer tipo de relación persoal ou incluso se chegou a aseverar en rolda de prensa simpatía en redes sociales é sospeitosa de ter unha denuncia pública deste calado polo Partido Popular. O PP di que non sinala as empresas, senón o goberno por contratar. Eso non é verdad. O PP está a ser absolutamente irresponsable e só hai que ver a reacción de moitas das empresas da cidade en redes sociais en comunicados públicos e logo incluso analizar nas vindeiras semanas posibles accións legais que estas empresas podan adoptar, que a mí me consta en algúns casos directamente contra os responsables do Partido Popular que están a facer esta praxe, non? Entón, eu aquí son moi contundente porque creo que non todo vale, creo que empregar un clima preelectoral para iniciar unha campaña sentada na infamia e traspasar unha liña. Agradezo moito as mostras de solidaridade non só de veciños e veciñas ao longo destas semanas, sino tamén de compañeros da corporación. E además considero que o Partido Popular non está traballando pos intereses electorais do Partido Popular, está a traballar para os intereses electorais da extrema dereita, e xa o dixen estes días, non, con esta maneira de practicar política. Por lo tanto, bueno, eles son responsables das súas estrategias, das súas cuestións, das campañas que lanzan a 3 meses dunhas eleccións, pero, repito, teñeno moi fácil. Se creen que hai algunha irregularidade que non hai, que a denuncien, non o van a facer. E logo, se creen que hai algunha responsabilidade política, que non se preocupen, que en 3 meses vamos a dilucidar as responsabilidades políticas nas urnas. E aí falarán os veciños e veciñas, e os resultados que saian serán tamén un pouco os que reflictan o mandato da cidadanía, non? O que eu non vou alimentar estrategias que non só non comparto, senón que vou a combatir, porque están asentadas na difamación, nos datos falsos, e, sobre todo, no dano irreparable en moitos casos a empresas da cidade, cooperativas, premiadas pola Xunta e por outros gobernos que traballan con todas as institucións, que teñen traballado con outros gobernos municipais, para empezar o do propio Partido Popular por maior cuantía moitas desas empresas e que están a ser vítimas civis dunha estrategia, eu creo que desesperada do Partido Popular. E o levo dicindo estes días, máis alá da miña ruptura de relacións co Partido Popular, porque creo que non todo vale. E iso en que se vai trasladar, esa ruptura de relacións? Bueno, vaise trasladar na ruptura de relacións, bueno, pues que no que ven sendo normalmente pues os despachos regulares por calquer asunto co propio Partido Popular ou con concelleiros ou a normalidade dunha relación institucional máis alá. Pero xa normalmente non había negociacións co Partido Popular, non? Co Partido Popular sempre houve
declaración, o meu despacho sempre estivo aberto para calquer cuestión. E agora non o vai estar? Non o vai estar porque creo que se traspasaron determinadas liñas. Haberá o campo de xogo normal dos órganos de representación e eu entendo que cando un decide que todo vale na práctica política, pois outros decidimos que non todo vale e que cada quen quede retratado. Entón, en ese sentido, que sigan por aí, E en maio, pois veremos ao final cales son os resultados desta campaña. Entendo entón, alcalde, que non é favorable Compostela Aberta que haxa esa comisión de investigación e que se fían o que digan os veciños dentro de 3 meses. Non. Compostela Aberta, e eu personalmente digo que si o Partido Popular, que ten todos os datos despois de facer esta campaña de difamación e darlle difusión pública a través de medios de comunicación e amplificación de maneira irresponsable sobre intereses empresariais, de sociedades, etcétera, cree que hai algunha irregularidade, que o denuncie. Como nós temos feito ao longo deste mandato, derivando a Fiscalía ou vía judicial irregularidades que atopamos ou a través do Tribunal de Cuentas. Como eso non o vai a facer, porque non lle interesa, porque sabe que non hai ninguna irregularidade, nós o que non vamos é alimentar unha campaña de difamación e de sospeita permanente cando todos temos os datos e cando todos sabemos que o que está a facer o Partido Popular traspasa claramente unha línea vermella. E vostede acudirá aos tribunais? En ese sentido, eu acudirei aos tribunais como teño anunciado ou persoalmente ou na defensa de determinadas cuestións. Eu xa teño anunciado, eu falarei directamente que as demandas como por outra banda levamos facendo nos últimos meses. É dicir, no caso de Xanduro xa está a conciliación en riba da mesa con unha demanda polo que entendimos que foi unha campaña de difamación por un erro material, a sabendas de que era un erro material. No caso de Jorge Duarte tamén, e nos outros casos os membros diferentes do grupo de goberno están a ter consultas legais porque non vamos a deixar pasar isto e porque o único que temos máis alá dos acertos e erros nunha xestión é a honestidade, que é moi valorada por outra banda, non só cando baixamos os barrios, senón nos inquéritos. E isto forma parte dunha campaña de difamación. E, polo tanto, nos veremos onde nos teñamos que ver, no político, nas eleccións. Se eles creen que hai algunha irregularidade, que acudan aos tribunais. Nós, como sí que pensamos que foi vulnerado a nosa honra e que está a ser vulnerado incluso os intereses, os dereitos de tecido empresarial e social da cidade e de fora da cidade, pois, tamén responderemos pola vía judicial como corresponde, e logo habrá a maneira de sustanciar políticamente un tema destas características. Teñeno moi cerca, menos de 3 meses para as eleccións municipais, que é o que justifica que están actuando así.